Bo día, nenos e nenas. Xa estamos aquí outro día máis e hoxe traemos outro conto. Eu creo que vos vai gustar. Trátase dunha historia sobre 3 osos. Así que vamos a ter as orellas ben abertas e escoitando e o cu pegado no chan, xa que esta historia vai comezar. Estades preparados? Había unha vez 3 osos que vivían nunha cabana no medio do bosque. Todos os días erguíanse cedo e tomaban un bo almorzo. Porque aos osos gústalles medrar sans e fortes. Unha mañá, oso grande preparou unhas papas con mel moi ricas e botounas en 3 cuncas. Unha cunca grande para o oso grande, unha cunca mediana para a osa mediana e unha cunca pequena para o oso pequeno. Como as papas estaban moi quentes, foron dar un paseo antes de almorzar, porque aos osos non lles gusta nada queimar a lingua. Ao pouco, achegouse á cabana unha rapaza. Chamábase Riciños de Ouro. Era un pouco tarabela. Aquela mañá non probara ni unha migalla de pan. A rapaza mirou pola xanela e, ao ver as papas na mesa, entroulle unha fame do demo. Riciños de Ouro, sen pensalo moito, entrou. Primeiro probou as papas da cunca grande, pero estaban moi quentes. Despois probou as papas da cunca mediana, pero estaban moi frías. Por último, probou as papas da cunca pequena e, relambéndose, dixo: nin moi quentes, nin moi frías, xusto como me gustan a min. E comeunas todas. Coa tripa chea, Riciños de Ouro decidiu quedar ali un pouco a descansar. Nun recuncho viu 3 cadeiras. Primeiro sentou na cadeira grande, pero era moi alta. Despois sentou na cadeira mediana, pero era moi baixa. Por último, sentou na cadeira pequena e sentiuse a gusto. Nin moi alta, nin moi baixa. Xusto como me gusta a min. Tanto lle gustou a cadeira que abaneou e plum! Acabou no chan. Riciños de Ouro estaba un pouco apampada polo trompazo e entráronlle ganas de botarse na cama. Ao ver as escaleiras, pensou: se cadra podo descansar arriba. E subiu os saltiños. Pin, pin, pin. Alí estaba a habitación dos osos e había 3 camas, porque os osos prefiren dormir en camas separadas. Primeiro deitouse na cama grande, pero era moi dura. Despois deitouse na cama mediana, pero era moi branda. E por último deitouse na cama pequena. ¡Que ben! Suspirou. Nin moi dura, nin moi branda, xusto como me gusta a min. E nun momento quedou dormida. Ao cabo dun pouco, volveron os 3 osos. En canto se achegaron á mesa, decatáronse de que algo pasara.
porque cando pasa algo raro, os osos cheiran a axiña. Alguén probou as papas da miña cunca grande, dixo o oso grande. Alguén probou as papas da miña cunca mediana, dixo a osa mediana. E alguén probou as papas da miña cunca pequena. E non deixou nada, choromiqueou o oso pequeno. Os tres osos foron á cociña. Miraron debaixo da mesa, detrás da cortina, dentro do forno, pero non había ninguén. Como non sabían que facer, decidiron sentar nas cadeiras de pensar. Porque cando teñen que pensar en algo importante, aos osos gústalles estar cómodos. Alguén sentou na miña cadeira grande, protestou o oso grande. Alguén sentou na miña cadeira mediana, protestou osa mediana. E alguén sentou na miña cadeira pequena e esnaquizouna, choromicou o oso pequeno. Os tres osos estaban seguros de que alguén entrara na cabana e decidiron rexistralo todo. Porque aos osos non lles gusta nada que lles anden nas súas cousas sin permiso. Subiron as escaleiras, pon, pon, pon. Oso grande ía adiante, no medio, osa mediana, e oso pequeno detrás. Ao asomarse ao cuarto, viron unha almofada no chan. Alguén se deitou na miña cama grande, rosmou o oso grande. Alguén se deitou na miña cama mediana, rosmou osa mediana. E alguén se deitou na miña cama pequena e aínda non se levantou, choromicou oso pequeno, asustado ao ver un bulto debaixo da manta. Era Riciños de Ouro, que dormía tranquilamente. Entón, os tres osos puxéronse aos pés da cama e, moi enfadados, deron un ruxido enorme. Gruá, gruá. Porque os osos, cando se enfadan, poden dar uns ruxidos que meten medo. A rapaza levou tal susto que se lle puxeron os pelos de punta. Como a xanela estaba aberta, porque os osos abren as xanelas polas mañáns para airear a cabana, deu un salto desde arriba e fuxiu a fume de carozo, pensando que a perseguían tres osos moi feroces. Desde entón, Riciños de Ouro non volveu. Non volveu a entrar nunha cabana do bosque sen ser invitada. E colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustara e que desfrutarades con el. Así que nos vemos no seguinte contacontos.